estamos, benvidas, benvidos ao Land Rover My Show. Gracias, gracias. Gracias por este aplauso tan bonito, moitas gracias. Completamente espontáneo. Oxe, vamos un pouco tarde ou no. No, porque isto é difícil de explicar, pero ao ser en directo, tú non sabes a que hora vas. Porque é directo, pá. Cando é grabado un programa, tú cando un programa é grabado, tú sabes a que hora grabas. Pero cando é directo é pá. Entón isto cae ahora mismo. E agora poden ser as 10 ou as 11. Pode ser moi fácil. Porque é directo, o tempo é inexorable. Sí! Que foi? Ustedes entendem ou non? Sí ou non? Sí ou non? É que... O directo é... así. O tempo. Tú en directo non podes saber se é miércoles, se é jueves. Efectivamente. Porque é directo, é pá, Claro. pá. Sí. É pá, pá, está aí. É como a película Interestelar. Efectivamente. Que non hai que non entenda. Efectivamente. Aí está. Benvidas, benvidos. Vamos a arrancar, vamos a arrancar. Vamos a empezar con un aviso. Tuviche mon onde chega a tontería humana que leva unhas gafas sin cristales. Que dices? Sí. Porque todos os días Ostras, sí. todos os días sale un tonto da casa. E ese, mira. Pero estaban aí collines e dixo eu, está ben, porque así parece que leo libros. Que necesidade, hijo? Veña, a la mierda, gafas, veña. Unha cousa, falando de tonterías, nós temos un número de WhatsApp para todos vostedes, que está aí o número de WhatsApp, que é o 669-080-098. 669-080-098, vale? Vexo igual, ahora que as gafas é que os outros. E, entonces, este número de WhatsApp é para que vostedes nos manden calquera tontería, pero todo ten un límite, todo ten un límite. Porque mirado que nos chegou esta semana, unha rapaza que veo o programa mandounos este mensaxe de WhatsApp que vai aparecer agora dentro de 15 minutos. Aí está. Que dice? Hola, Robert. Poderías ensinar no programa a horta da miña aboa? A aboa que lle den, pero a horta... Porque podía ser, no? Que dixera... Claro, porque di, podías ensinar a horta da miña aboa. Faríalle moita ilusión que se vexa o ben coidada que está. Vese que a aboa non está ben cuidada. Porque senón mandaría unha foto da aboa. Bueno, claro. Ao mellor a aboa, polo que sexa, está descuidada, como a Coto Matamoros ou algo. Non tanto, mellor. Vale, mandounos a foto da horta. Vámola a poñer dentro dun momentiño. Preparádevos, é unha pasada. Nos vimos lá no ensayo e houbo lágrimas. Tan bonito. Vámoslo poñer, por favor. José, podémoslo poñer na pantalla grande, na pantalla cara, para que vexa todo e porque... Cuidado, por favor, poñense de pé todos, por favor, para ver a horta. Poñense todos de pé. No, porque isto chama moita atención, Tes unha música emocionante. Mirad a horta da señora, por favor. Sí. É unha horta. Quero dicir,
puxa as lechugas no suelo. Bien, correcto. Que bonito é o galpón que está ali ao fondo, verdad? Co seu galiñeiro, Uralita. Uou. Que bonito o cierre de malla, Muy ben rematado todo. É unha pasada, deixou os pasillos para pasar. Pasillos, sí, sí. É Que unha bonito, chulada, Cancha as lágrimas, Que pasada, Sí, sí. Choran os ollos. Joder. Impresionante. Estamos, a verdad, que está o público... ¿sabes? Bueno, pois eso. Mándenos cousas. Mándenos o que así, queiran. que non vale para nada. Sí. Que queres? Teño unha cousa chula hoxe, Que me des? Eu non a vin. Un regalo? Sí. Un agasallo? Sí, preferín verlo en directo tamén. No biche que é? É un retrato teu. Un retrato meu. Sí. Un retrato teu que fixo José Ramón. Onde está José Ramón? Está aquí José Ramón. A ver. Dale un aplauso a José Ramón, por favor. A ver, José Ramón, que tal? Un aplauso para José Ramón. Que tal, José Ramón? Tengo un retrato aquí. Vou coller un micro da man. Toma, José Ramón. Aí. Pego aquí no queixo como agalloso. Aí, perfecto. Que tal, José Ramón? Eres pintor, dibuixante, Aficionado. aficionado. Mierda. Xubi... Claro, porque se fora, se me dixera, pues son un pintor con unha trayectoria... No. Vale. Bueno, pues entonces hai que ter... Meteulle marco. Hai que Meteulle ter un esa marco, precisión, un marco non tampouco unha É locura. barniceicho. No, sí, Como normal. barnizado? Un marco de madeira barnizado. Barnizado o cuadro. Barnizado Para que cuadro. che se conserve. Barnizado marco. E o cuadro. O cuadro barnizado. Sí. Para que se conserve. Pero barnizan esos cuadros. Sí, con barniz transparente. Con barniz. Pero Sí. que é acuarela ou carboncillo? No. Que é? Óleo. Óleo. No, óleo non. Como se chama? Pois sí eso? que eres No, aficionado, non me acordo. Bueno, Pero con que está pintado? Con... lápiz, un lápiz. No. Un rotulador. Con pinceles. Con rotring. No, con Ah, pincel. pinceles. Pincel y acuarela. Acrílico. Acrílico. Pintura acrílica. Pintura acrílica. Sí, sí. Que non me salía. Bueno, teño que dicir que o papel non é feo. No, Papel- está ben. Papel está... Está Eu logrado. por eso prefería abrir en directo, porque... No, vai estar ben, seguro. ¿no? Segurísimo. Bueno, esperemos. Fíxose con ese Vou no ver o motivo. primeiro, vale? Se non vos importa. Vamos a ver Bueno, tú Sí, primeiro. o primeiro, vexo ver. Está moi ben empaquetado, además, ¿eh? sí. Pois eso non se me dá moi Ah, ben mira, está tampouco. firmado todo. Está firmado, ¿eh? Sí, sí. Sí, sí. Está firmado con moito cariño para Roberto Vilar. Xuño 2026. Sí, señor. Aquí ten o número de bastidor. Exacto. BN 260-501-18. Sí, sí. Vale. Vou no ver. É así, non? Sí. Está ben, ¿eh? Ostras. Oh. No, vale flipar, Vale, tranquilidad. Dios, hai ali dúas xa envenenadas. Tranquilidad, mulleres, Pero espera tranquila. un pouco. Esta é unha foto que traballaste tú por encima da foto, ou non? Claro. Esta era unha foto túa. E eu pintei na foto. Pero tú imprimiche a foto e... No. Isto fixeche tú sin Sí, foto? Sí. Eu teño unha casa que é onde compro material e les fanme unha especie de plano por a foto. Pero quer dizer, tú non imprimiche aquí a foto e depois pintache encima da foto. No. Tú colliche unha foto de referencia Exacto. e pintache aquí. Mando a, envían uns parámetros e cousas e pintei che. Que pasada, eh? Unha chulada. Bueno, Unha chulada, sí. Gracias. Alégrome que chegue qué vostede. chulada. É que aparte... A verdad que está... Non só non é que este ben pintado, que está, sino é que che vou dicir sinceramente, é que se parece a mí. Sí. Sí, Algo sí. Algo Non é como as figuras de Ceresa que fan de la Villa Mario, se parece, non? Este está guai. algo sí. Díxome que quería facerme un amigo, o sea, que mira para... Non sei o pelo, non sei se me quitache un pouco, que non había necesidade, non. Eu creo que pelo- che puxen un pouquiño máis, É que eu ben a verdad que eu, por exemplo, isto creo que non o contei nunca, eu na tele saio como se tivera moi pouco pelo, non? Sí, embargo, aquí en persona, verdad? Aquí en persona...
a tela engorda e quítache pelo, non sei se... Gallo se ten unha perrera por aquí. Bueno, Non tens que enseñalo, Porque hai ali dúas envenenadas que teñen que velo. Mira, teñen que velo. Queren velo por aquí? Teñen que velo, sí. Mira. Oh. gracias. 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 Moitas gracias. Eu faría unha cousa Eres capaz de non enseñar. que nunca fixemos. Non enseñas. Deixar isto aquí, neste plató, sempre, e solo pode ver a xente que veña de público Eso a ver. tamén. Sí, mola. No, porque isto impresiona muchísimo. Ahora estou falando en serio. No, é verdad. Isto impresiona ou non Sí, impresiona? señor. Lara, jefa de público, podemos facer eso. O que queira ver esta obra de arte, poñémola... No, e tú cada vez que veña ao público sales así enseñando o cuadro. Sí. E que se presine. Pero non podes permitir fotos, No. Que isto non... Que isto... Claro, no. Porque vámonos enseñar na tele e a que non vai salir ca súa esencia. No. E tú prefieres que non se enseñe. Que a xente diga, joa, que bueno debe ser o cabrón. Veña, pois facemos eso. Sí. Pero ahora como para tapalo, para que non vexan as cámaras. Lévalo tú así. Levámoslo así. Oye, moitas gracias. Xa sabes, se o queren ver de público da roda. Cuidado! No, tranquilo. Por certo. Home, no, e así tamén, o quedar aquí, que eres que non tamén, evito ter que levarlo para casa. Quer decir, que queda aquí moito mellor. Vale, vámonos xa, vamos ao sketch. É tarde, que es? É Espera. tarde. Jolín, o outro día fixamos o precio justo, damos a semana pasada. Unha paellera. Damos unha paellera. Toma, venga ali. Está aquí Fanny. Pequena Fanny. Fanny, a que lle tocou a paellera. Sí. E trouxe unha paella. Bueno, trouxe unha paella... Trouxe un pouco. Trouxe un pouco de paella. Trouxe un pouco de paella. Non é? Fanny, engañache mejor. Dícesme, trouxe unha paellera. Trouxe unha paellera chea, dícesme. Calculou mal, Ostras, E se va Fanny. pa 8 personas de medio kilo de arroz. Espera que... Sí, Díceme, trouxe unha paellera chea. Home, por favor, pero que... Fanny! Onde está Fanny? Dadle un aplauso a Fanny, veña, va. Fanny, gracias. Fanny! Papáchela! Papáchela, di! Home, por favor. Échale la culpa al equipo. Pero funciona, a paellera funciona, ¿no? De maravilla, la estrené para venir al programa, ¿eh? Está preciosa, de verdad, como a horta que nos mandaron. Está muy Sí, bien. igualito. Gracias, Fanny.